Algúnas lendas de Mouras narrannos unha viaxe a un outro mundo, non? A un mundo fantástico, diferente, o mundo da mourindade. Nestas viaxes a Moura fai de guía de un ser vivo que é introducido nesa outra realidade, nesa outra dimensión onde habitarían estes seres mitolóxicos. Temos un exemplo nesta peneda que temos aquí detrás, o Conde Aventureira, no concello de Sanxenxo, donde narra a tradición, non? As lendas locais falan de que un día viña por aquí unha rapaza dunha aldea veciña que estaba recollendo leña e ao pasar por a carón deste penedo unha moura apareceuselle peiteando os seus cabelos dourados cun pente de ouro e ao ver a nena fatigada con ese feixe de leña, pois achegouse a ela, secoulle a suor da frente, deulle un bico e levouna con ela ao interior da peneda onde estaba o seu pazo, non? O seu palacio, onde podía introducirse no seu mundo. O caso que a moura levou a rapaza nesta viaxe a esa outra realidade e non se volveu a saber nada da rapaza ata que pasaron moitos anos. Ao pasar moitos anos, os veciños da súa aldea veron aparecer de novo, cargada de anéis de ouro, colares de ouro, unha faldriqueira chea de moedas de ouro, e o que lle chamou a atención é que a nena seguía sendo igual de nova que cando desaparecera había moitos anos. Sorprendidos falaron con ela e ela contoulles que se topara coa moura que vivía no Conde Aventureira, que a moura levara o seu mundo interior dentro ou baixo esta peneda e que ali quedou fascinada cos tesouros que tiña, cos zapatos con fibelas maravillosos e que lle dera todos eses tesouros, non? Cando a rapaza regresou á súa aldea, para ela pasaran simplemente unhas horas, pero para os seus veciños pasaran moitos anos, non? Porque o tempo no mundo do máis alá, no mundo fantástico, onde habitan estes seres míticos, onde habita a moura e o mundo da mourindade, o tempo pasa de forma diferente. Curiosamente, moi perto daqui, a escasos kilómetros, está o mosteiro da Armenteira, onde se narra tamén a famosa historia de San Ero da Armenteira, que sufriu tamén unha experiencia deste tipo, na que, tras un momento de éxtase, pois accedeu ao paraíso e cando regresou ao seu mosteiro pois pasaran 300 anos. Non? Vemos como se vai repetindo ese esquema de que a viaxe a ese outro mundo pois supón tamén unha forma de transcurrir do tempo diferente. E moitas destas lendas tamén se di que quen revela, quen conta o que viu no outro lado, pois ou perde a voz ou incluso pode acabar morrendo como lle pasou a San Ero da Armenteira unha vez que acabou de narrar o sucedido. O certo é que esta peneda ten tamén un carácter especial para os veciños da contorna porque aquí, coincidindo pola Pascua, facíase tradicionalmente unha merenda. A xente viña a comer ao redor deste penedo, un penedo que non está cristianizado, non hai ningunha capela ou ermida ao seu carón, está soa neste bosque, pero a xente seguía vindo a merendar, a comer ao redor da pena e tamén os rapaces, pois unha forma que teñan de demostrar un pouco o seu valor, as súas habilidades, era intentar subir ao alto da pena axudados só con pértigas feitas con algúns das ramas ou dos eucaliptos que hai na contorna. Dis que no Pozo do Encanto do Cadramón vese na auga a cara dunha muller moi bonita. Tamén din que é moi perigoso quedar ali mirando porque o tempo que mires convirtes en 200 anos. Outra desas xeografías asociadas a estas viaxes ao mundo encantado das Mouras é este lugar onde nos atopamos, o Conde da Romaíña, na parroquia de Nantes. Según a tradición, tamén, entre estes penedos, ou no interior destes penedos, habita unha moura. Unha moura que garda os grandes tesouros, non? Como adoita acontecer neste tipo de relatos. Conta a tradición tamén que unha vez chegou por aquí, por a parroquia, un paragüeiro, coñecedor de que existía un home moi valiente, garrido, que non tiña medo a nada na aldea, un tal Manoliño Currutaco, pois foi falar con ele e dixo que se era tan valiente que a ver se se atrevía a chegarse aquí nunha noite de lúa chea e no momento que soaran as campás da igrexa ás 12 da noite, pois que se abriría a peneda e que a ver se se atrevía a entrar neste mundo máxico encantado da Moura. Así fixo este Manoliño, esperou o día que era lúa chea, ás 12 da noite, cando sou as campás marcando esa hora de medianoite, achegouse a esta peneda e a peneda abriuse. E nese momento apareceu unha moura que lle dixo que o podía acompañar con el ao interior
seu mundo e que se era capaz de levarse o tesouro que tiña, pois que ela quedaría desencantada e podería quedar libre. Manoliño así fixo, acompañou no interior da peneda, e cando chegou a donde a moura tiña guardado o tesouro, o home quixo botarlle man as alfallas, pero a moura nese momento convertiuse en serpe. Aí comezou unha loita entre o Manoliño e a serpe que escoltaba, a serpe moura que escoltaba este tesouro, ata que el, xa casi agotado polo esforzo, conseguiu doblegar a serpe, coller o ouro e marchar. Pero conta a lenda, contan os veciños da contorna, que cando estaba chegando xa ao final do corredor que daba acceso á saída deste penedo, pois a pedra estaba pechada e Manoliño non puido sair cos tesouros, polo tanto, contan que aínda hoxe en día sigue encantado no interior desta peneda, no interior donde está a moura no seu mundo. Na cascada, onde está a cascada ali, non é? A cascada, hai ali á esquerda do río, o río van para baixo, non? Á esquerda, ves ali unha porta, parece a porta dunha casa, non? E logo tamén se dice que aí que hai unha entrada para un túnel que despois dentro encontrase un túnel oscuro, e dentro dese túnel, ese túnel forma un laberinto que se supone que dicían que se alguén entra aí que se perde dentro e despois non é capaz de salir. Pero collendo outro túnel que hai e tal, que se encontraba unha sala, unha amplia sala chea de ouro. E ese ouro que estaba resguardado tamén por unha chica. Un encanto. E esa chica que estaba aí resguardando ese ouro é a que tiña a salida, que podía salir arriba a Peñafiel, que tiña unha salida arriba ao alto de Peñafiel. Entón, ela contabanlle xa as abuas dela, que chamaban os pasos de Portafereiro, que ali diz que unha de noite, cando era a lúa chea, que aparecía sempre unha moura, unha moza, non? Era unha moura sentada ali nos pasos, moi bonita, guapa, volvía a describir como rubia, de ollos azuis, moi guapa ali, sentada, e sempre moi triste ali. Aparecía, despois desaparecía, máis ou menos ás 12 da noite. Entón, esa historia ven de que, dice que no pueblo había un campesiño, un mozo moi guapo, que namorouse dunha moura. Entón, o pai da moura, o mouro, non quería para nada que andivera con el. Pero ela non lle facía caso, escapaba, encontrábase co campesiño, ali nos pasos de Portafereiro encontrábase con el. Entón, o mouro enterouse e matou o noivo. Entón, ela despois, coa pena, viño aos pasos e tirouse á poza, que había unha poza, tirouse á poza e morreu ali, matouse ali, afogada. Entón, porque dice que nas noites de lúa chea, ela saia fora a chorar polo seu amor perdido, que era o campesiño, que naquele momento xa estaba morto.